Moi boas, estou en Carballo, hoxe toca participar no Campeonato Galego de 10 km. O obxectivo será, primeiro, intentar baixar os 37:16 que conseguín este ano en Padrón, a ver se fago a primeira volta en 18, entre 18 e 19 minutos, e despois a partir de aí, pois, intentar forzar máis. Se me noto con moitas ganas, pois habrá que intentar os 35:50 que conseguín en Ourense, pero eu vexo máis complicado. Xa recollín dorsal, xa estou todo listo, xa logo me vou ir cambiar para pasar por cámara de chamadas e a cantar un pouco. Xa pasamos o kilómetro 5 dentro do obxectivo 18:40 e algo. Ahora vai gustar. Pois ata aquí o que foi o Campeonato Galego de 10 km. En canto ao meu resultado, acabei de 59 e 18 da categoría,
un tempo de 37 minutos e 11 segundos. O obxectivo conseguido, saín tranquilo e na primeira volta fixen 18:45, na segunda intentei forzar máis e fixen 18:26, o que me serviu para mellorar o tempo nos 10 km deste ano en 5 segundos. Non é moito, pero satisfeito xa que non estou adestrando. O percorrido de 2 voltas comezaba cunha longa reta en subida, despois xa é todo bastante favorable e para chegar á meta tamén en leve subida ata a reta de meta. O máis duro é esa longa reta da saída, que na segunda volta faise máis dura, pero é un percorrido bastante rápido. A distancia polo reloxo foi do 10 km xustos. O prezo por participar foi gratis para os que participaban no campeonato e de 5 euros para a proba popular. Os puntos positivos, pois ademais dos 10 km, tamén había 5 km, ambos homologados, boa zona para aparcar, lebres a partir dos 40 minutos, voluntarios nos cruces, avituallamento intermedio con auga, o avituallamento final con isotónico e barrita, zona de fisioterapia, as duchas quedaban un pouco lonxe, pero podías ir ben a pé, e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois sinceramente non notei nada en falta, incluso ao ser campeonato, tras pasar cámaras de chamadas, puidemos seguir adestrando sen que nos metesen nun recinto pechado, así que todo bastante ben. Recorda que podes seguirme nas redes e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.